gracias, benvidas ao Land Rover deste martes. Antes de empezar a falar, gustaríame dicir unhas palabras. Perdonade que empecemos hoxe máis tarde do habitual, pero non é porque, quero dicir, é por unha causa justificada. Hoxe empezaba máis tarde porque, e agora va de non entender, tuve en paz de las 10. Entonces acabamos ahora. Foi a acabar e que agora puñernos o martes pa de las 10, entón vai fatal. Entón, bueno, nada, xa estamos aquí, vale? Unha cousa, sigue chovendo, non pasa nada. Vedes que o noso público todo de plató está cas gafas do Eclipse, bueno, casi todos, o 20%, máis ou menos. Máis ou menos o 20%. Aí ustedes, vedes? Noso público está cas gafas para ver o Eclipse que é o 12 de agosto. Cuidado, Cuidado porque o eclipse o 12 de agosto xa están cas gafas, Vos sabedes o chiste dos ansiosos? Que o tío chegou e dixo: este é o club dos ansiosos. E dixome el: sí, viña a reunión. Non, pero que a reunión é pa semana que ven. E dixo: pero pasa que xa están todos dentro. Bueno, da igual, quédense con esto. Vai haber un eclipse o 12 de agosto e atención, porque isto tamén é noticia, o eclipse o 12 de agosto e xa se sabe, e isto podémoslo celebrar, que vai parar de chover o 11 de agosto, o día. Bravo. Bravo. Se vistes algo das noticias, diredes vos: hai o eclipse ese que vai ser na Coruña na máis. Non, é máis sitios, pero vai caer moito na Coruña, sobre todo na calle Juan Flores, no centro da Coruña. Sabedes que o eclipse é que se vai a luz, queda sin luz. Eso en Vigo, por ejemplo, tú a Vigo quitarlle esa luz e hai un lío criminal. Vai ser na Coruña o eclipse, 12 de agosto, ahora xa en serio, creo que están, Coruña, norte de Galicia, non? A partir de o que é xa salindo de Galicia, quero dicir, de órdenes para arriba, xa todo, a Mariña, bueno, na Mariña onde vivo eu, se quedamos sin luz non nos vamos a enterar, porque tampouco ali non temos moita luz. E que pasa? Que xa están os hoteles, que non hai sitio para ese día, porque todo o mundo de España vai querer ver o eclipse, porque parece ser que hai 100 e pico anos que non hai outro, e vai tardar 120 anos en haber outro, entonces a maioría non vai ver o siguiente. A maioría non. Bien. E disto, bueno, pero non será para tanto eclipse. Buah, parece ser que flipas, porque este é un eclipse prácticamente total. E hai unha persona que veo máis de 9 eclipses, pero eclipses de verdade, non mierda de eclipses, non, eclipses dos vos, que leva gastado prácticamente 40.000 euros en ver eclipses. Que agora estará dicindo miña nai, a culpa non é del. É un fenómeno, É un fenómeno e dá gusto escoitalo. Un aplauso grande para Óscar Blanco. Como estás? Moi ben, Ti és da Coruña? son da Coruña. Toma. Bueno, para un tío como a ti, que levas toda a vida, iba a dicir, perseguindo eclipses, é verdade? Bueno, hai 20 anos, vai facer este ano o primeiro que vin, hai 20 anos, xa que dos 51 que teño... Para min 20 anos é toda a vida, porque eu teño 30, Bueno. para min 20 é... Nada. E digo perseguindo eclipses, digo, ben, porque tú, a onde fuche a ver eclipses, dime? Sempre moi lonxe. O máis preto foi nas Illas Feroe, que eu as Feroe O do Bacallao. Correcto. A mí sonaba das clasificatorias da Pero Turquía. selección. Turquía tamén, eso foi o primeiro, pero teño ido a China, a Australia un par de veces.
a Chile, a Indonesia, a Estados Todo era Unidos. lonxe, non caiu Todo ningún lonxe. en Ribadeo ou en Gijón. Nada. Este vai ser o primeiro, que además vai moi ben para forrar un pouco para o seguinte, que O por sea, suposto hai tú que viche seguir. eclipses de que de repente, o sea, era día e pa, noite total. Realmente non é unha noite total, é algo moi complicado de describir, hai que vivilo. Eu invito a xente que este na zona de totalidade o 12 de agosto para poder saber o que é un eclipse total de sol. Vais a luz progresivamente, tápase na zona onde é completo totalmente o sol e vemos a coroa solar. Nese momento sí que habería que quitar as gafas, pero só cando a lúa tape o sol por completo. O sea, que cando está completamente tapado podes quitar as gafas. Sen ningún tipo de problema. Hai que volver a poñelas se queremos seguir mirando cando A reaparece. xente vai se liar. Nada, non, para eso estamos... Eu diría que nas quiten. Cal vai ser o mellor sitio? O mellor, ou non podes dicir? O Porque xa mellor vai todo o sitio- mundo ali. Non, estando neste mes de febreiro e o xaneiro que tivemos tan nubrado, con que este despesado, este o sol á vista, estemos na zona de totalidade, eso será o mellor sitio. Pero se está nublado xa non hai... se está nubrado, perdemos o máis bonito que é ver o sol tapado. Pero entón, onde son eu da Mariña xa nada. Ali, non? A Mariña é, teóricamente, a zona onde de toda Galicia onde máis vai durar. Ribadeo, por exemplo, na zona máis oleste da costa de Lugo, onde máis va durar, a diferencia de uns poucos segundos, a totalidade. Eu teño ilusión de velo na casa, de velo na Coruña, por estar coa familia e Na tal, Coruña, pero... tú vives no centro da ciudad. Sí, vivo... E vale a ver desde a casa. En da casa Pero mesmo xa non. por chulería, porque Vou sempre baixar. tuveche que ir a miles de kilómetros. Claro. No, iré a algún sitio por ali Xa, preto. sabes agora, xa. Sí, depende do lugar, pero podemos definir o segundo, se O sea, sabemos eso vai xa exactamente. se sabe con antelación. Eu no meu caso, Exacto. 20, 27, 40 e pico 8 segundos. e 27, xa se sabe. 8 e 27, Non é como a sí. Antena 3 que di volvemos en 7 minutos e tarda 15 minutos. Esto no. Eu ahora digo en serio, eu que en principio era un pouco escéptico con este tema dos eclipses, xa te escoitei falando varias veces nestas últimas semanas, e a verdade que xa teño moita curiosidade e vou intentar buscar un sitio bon para velo porque quero sentir eso que ti describes como algo moi especial, que é moi difícil de explicar, e se hai unha oportunidade única, porque cando vai ser o seguinte? No 2180 no norte de Galicia. No pero 180? No 2180. Estará galloso solo. Claro, sí. Vai estar galloso el O solo. seguinte en Galicia. Ah, bueno, claro. O seguinte, Claro. pero... E cando foi o último en Galicia? Hai certo debate, porque realmente foi un eclipse que durou só un segundo, pero foi o 17 de abril de 1912. No 1912 foi o último. Pois mira, 3 días despois de afundirse o Titanic. E o anterior en 1905. Por que? Queres que tuvo algo que ver? No. Ah, vale. No, digo serio, eu teño ganas de que chegue ese día para, xa que é unha oportunidade histórica, pues, para poder vivir e contalo, non? Tamén. Non pode perder ninguén unha efeméride como esta. Pero vouche para, xa que estamos en Land Rover e facemos cousas así que non teñen moito sentido, vouche plantear un reto. Nós temos unha amiga nosa no público, se chama Esperanza. Está por aquí Esperanza, non? Esperanza, onde estás? Esperanza. Ven conmigo, Esperanza. Un aplauso para Esperanza, por favor. Ven conmigo. Ese é o micrófono. ¿Cómo estás, Esperanza? Ben, Oye, gracias por estar aquí, ¿eh? igualmente. Bueno, tampouco tiñas nada que facer, tamén é verdad, non? Eh? Tampouco tiñas nada que facer. Non, non. Por eso, está. de mellor. Que che parece o tema este do eclipse, que se vai a apagar a luz? Ah, iba a dicir a media tarde, 12 de agosto. Bueno, xa é a última hora da tarde. Bueno, claro. en agosto ás 8:30. Ainda quedaría unha hora e pico de... Unha hora de luz. Tu bicho algunha vez un Ainda eclipse? Ainda queda unha hora boa. É unha hora boa. Se pode ir á praia. O 12 de agosto. 12 de agosto. Acórdate, non te... Sí, sí. 12 de agosto ás E 8:30. además que xa va a alumbrar tamén se xa de ver. A ver, confiemos, porque é o que dixes ti, se está nublado. Haberá que moverse. Mira, vouche poñer un reto. Esperanza... Porque a veces explicaste eso do eclipse tal cual é, que a luna métese no medio, que non sei que, co índice de refracción... Eso só lo entende Jorge Mira. O amigo Jorge Entonces, Mir. eu vouche deixar fora un momento con Esperanza, tú explicaslle o eclipse Ok. e despois Esperanza explícame a mí. Veña. Perfecto. O sea, explicou, claro. Non hai Sin, problema. sin tecnicismos, diría. No, no. El vai te Todo explicar ben. o que é o eclipse, porque ele estudiou... El xa o sabe. Estudiache Polo menos práctica. eclipsiometría. Sí, o- El ¿no? xa o sabe. Non sei son El sabe. El vai te explicar a ti.
e depois tú explícasme a mí, vale? Bueno, Parece ben? se me acordo. Non te vexo moi convencida. No, no. Un momentiño na mar, vaite por ali, vai contigo, Óscar. Un ben, aplauso para vamos. Esperanza. Vamos por aí, Esperanza. Gracias por seguir aí. Seguimos no Land Rover. Se se lembran, ao principio do programa falábamos con Óscar, que iba a dicir especialista en eclipses, é verdade. outra cousa non podo decir, pero eso seguro. Pouca xente vería tantos eclipses como viche ti. Teño unha amiga África que leva un máis que a min, ela é de Oleiros, ten ido comigo tamén a moitos, entón é imposible que adiante. Claro, vale, pero non sempre lle que- gustan os medios, entonces... Vale, lembramos, o 12 de agosto, ás 8:30 da tarde, máis ou menos, haberá un eclipse que se poderá ver moi ben dendo norte do E que noso non país. se me enfade ninguén, no leste de Galicia tamén, incluído a zona de Ourense, a Veiga, por exemplo. Ah, sí? Sí, non podo estar aquí Vale, non falar de- vale. Fixemos unha cousa, Óscar sabe moito de eclipses, veo moitos eclipses, deu a volta ao mundo prácticamente ben de eclipses, e propuñámoslle un reto, que collera a Esperanza, que aquí a tedes, dixéronme que tiñas 97 anos, pero é imposible eso, non? Dixéronme, no, Esperanza ten 97, no. Nadie le No, dice mentira. Nadie no. le dice mentira. Estarás a punto de jubilarte. No, estás a punto, non? Pouco che quedará para jubilarte, pouco, sí. Pouco, pouco. Vale. Vamos que ver. Sí, debe fallar o teu micro, non? Ok. Pon como ese. O reto era o seguinte, que Óscar lle explicara a Esperanza o que é un eclipse. Que non é fácil de entender para naide. O sea, para naide, para mí tampouco. Que che explicou Óscar do que era o eclipse? Que me explicou? Que era a luna e o sol. Xuntos. Ou solos, cada un vai polo seu camiño. A co sol vai por un lado e a luna vai polo outro. Parece. E, o sea, pero que se vai tapar. Quen vai tapar a quen? Eso, que vai tapar a luna vai tapar o sol. A luna vai tapar o sol. Correcto. Que eso eu non entendo moi ben Parece, tampouco, porque a parece. lúa ten luz. A lúa está iluminada pola luz do sol. Vale. Pero neste caso, o eclipse total de sol, un eclipse de sol sempre en lúa nova, cando non está iluminada, porque está exactamente entre o sol e nós. Entonces, a parte... Eso xa non entendi. Bueno, Xa non entendi. podemos facer con as pelotas, se vai a entender, con os balóns e tal, A ver. creo que se pode entender. Isto que é? Aí va. Isto é un balón de baloncesto, evidentemente. Isto é unha Vamos, pelota... faga os chistes e tú explicas. Bueno. E tú explicas. Pero é moi recurrido. Para que representa? Vamos a imaginar que isto é a Terra. Isto é a Terra, Esperanza. Sí. Isto é a Terra. Vale, peña, está. E a Lúa sería máis ou menos deste tamaño. Nesta escala, Así. a Lúa é, comparado con un balón de baloncesto, como unha pelota de tenis. Así que, bueno, pois podemos facer... O sea, este é a proporción entre Ah, Lúa e Terra. correcto. A distancia non, pero os tamaños tamén. Ostras, A distancia estaría moito máis longe. E a Lúa vai conseguir tapar o Sol. Correcto, que vai pasar, a ver se me dan as mans, é que o Que Sol... tamén che puñamos un reto. Claro, o único que non lle podía fallar o micro fallou. O Sol, o que vai estar máis longe, evidentemente, a Lúa no seu movimento cara... Perdón, no seu movimento Non cara... estamos aquí. Nos estamos na Terra, Porque se sí. estamos aquí, nada. Se estamos aí, non se ve. vale. Non Por estamos eso é aquí. especial, por eso este vai se ver e Non outros estamos non. aquí. E que pasa? A Lúa dá voltas ao redor da Terra. Que vai pasar? Pois que todos os meses a Lúa pasa entre o Sol e a Terra, pero non sempre pasa exactamente... Pasa unha vez ao mes por aquí. Lúa nova, pero non sempre pasa no mesmo plano. Bueno, pois o 12 de agosto deste ano pasará exactamente por aí e a súa sombra chegará á Terra e nós estaremos debaixo desa sombra. Parte de Galicia, non toda Galicia, e parte da Península O Ibérica. sea, aquí está, aí vemos a luz, a Correcto. sombra da Lúa, e aí é onde estamos nós. Exacto, o que vai pasar aí que nós durante, bueno, depende da zona, pero en torno a un minuto e pouco, vamos ver como a Lúa tapa o Sol. E ao tapar o Sol a Lúa, vamos poder ver o que hai ao redor do Sol, que é a coroa solar e as protuberancias. Pero só, isto é importante dicirlo, na zona de totalidade. Hai xente que se me di, bueno, pero eu estou preto, Santiago, por exemplo. Santiago de Compostela está no límite. Vaise tapar, pero non de todo, vai quedar un pequeno anaco do Sol. Porque o Entonces, espectacular é ver ese... é ver a ese ar. coroa solar, correcto. Bueno, estou aquí co Sol na man. Tú onde vives, Esperanza? En Moraña. En Moraña? Uf, Moraña non lle vai caer, non? Moraña- Unha pedrea, o mellor, pero o gordo non, non? Moraña Unha é pedrea. parcial. Parcial vai se ver en todo Galicia, non? Ou non? Sí, pero a ver, eu teño ido a Australia a ver eclipses. Quedarse por 50 kilómetros, Ves á miña casa, a xove, en xove bueno, vai algo máis de ver. 50 entonces. En xove na miña Xove na miña total, terra. perfecto, sí, sí. Ves á miña casa, frito unhas costilletas ali,
cenas ali E merendamos e e, comemos. e vemos o eclipse. Por Moi consiguiente ben. non é hasta dentro de No, en Galicia 2180. hasta dentro de 150 anos que igual xa non estamos aquí. No. Pero toca o ano Ainda seguinte seremos. en Cádiz, o sea que... Ah, sí? En Cádiz o 97, o sea que temos dous seguidos. Cádiz totais. tamén. Sí. Moitas gracias por... Vamos te ver máis veces, pero é unha alegría. Pois penso que sí, porque non paro. Tú sabes canto vai parar de chover ou non? Ese é o problema, que temos o sol eclipsado desde hai semanas. Tú sabes canto vai parar de chover? Calculas tú, máis ou menos? Cando viña o sol. Cando veño o sol, moi ben. Gracias, Esperanza, gracias, Óscar.